Algo lles pasa. Vexo súas miradas e están tristes. Din que é un problema de confianza. De la sobrina de Riesgo. De la prima. Hai que botar unha man. Que sepan que contan con nós. Que tamén sabemos axudar. Que se lles admira por estar aí. E que recorden que todo o que somos llo debemos a eles. Temos que poñernos as pilas. Non preguntemos o que poden facer os nosos pais por nós. Preguntémonos que podemos facer nós polos nosos pais. Que sepan que se lles quere. Que estamos orgullosos deles. Por non deixar atrás aos seus maiores. E sacar adiante aos seus fillos. Porque é posible que os galegos sexamos os que máis formas temos de chamarlle á choiva. Pero todas, todas escampan. É posible que algún día un galego baixe os brazos, que un galego se renda ou que tire a toalla. É posible. Pero ese día non chegou! Poñamos o noso grau de area! Axudemos como galegos! Estou orgullosa do meu pai, que nunca tirou a toalla, nunca. A decir verdade, nunca tiraba nada. Aprendimos de vos que os galegos podemos ser o fin da terra e o centro do universo. Aprendimos que cando algo bo de verdade se lle dice do país. E si é natural, decimos da casa. Somos o que somos gracias a vos. Seguiremos vivindo como galegos. Seguiremos adiviñando o futuro. Vas caer. E seguiremos sendo campechanos, campechanos. Esa é unha mística. Seguiremos usando a fórmula secreta. Tranquila, malo será. E á crise lle diremos: vai que non volvas. Orgullosos desta terra, sempre verde, porque me dixeches que era un xardín. Porque desta sairemos!